llamo Félix, llevo desde el 2007 aquí, ocupo el puesto de patrón. Mejor temporada, depende, en bateles, trainerías, tanto el año pasado como en el 2008. En traineras lo máximo que acabé aquí fue ganar la Liga B hace 2 años. Este año tenemos mucha gente de base, de cantera, entonces tenemos expectativa, ¿no? Queremos llegar a objetivos grandes y ojalá los podamos cumplir, ¿no? Tarde o temprano, no sé. Estamos una semana del campeonato gallego y el entrenador está más volcado con los bateles. Parte de los juveniles son los que formarían el barco, la trainera. Gente que trabaja hasta tarde, gente que por estudios estudia fuera y aparte eso de somos justos, pero siempre contando con ellos también, con los juveniles. Estamos preparando ya los campeonatos gallegos, que nos clasificamos. Estamos intentando, intentar clasificarnos a de España, sabiendo que la cosa está un poco difícil. Es disfrutarlo, intentar hacerlo lo mejor posible e intentar llegar a la final y, como siempre, palada a palada. En Trainerillas también pensamos que podemos tener un equipo que sea competente. Hay que entrenarlo, pero pensamos que podemos estar ahí. Aquí se entrena de lunes a domingo. Entrenamos de lunes a viernes, sábado y domingo competimos y luego ya, cuando ya se acabe, pues ya tendremos tiempo de descansar. Mientras tanto, pues toca darle duro y a por lo que queremos, ¿no? Que es a lo que venimos, a entrenar, a disfrutar y si podemos ganar, pues bien, y si no, pues el compañerismo ante todo. Son o presidente do Club de Remo Meco, son Outeda, Juan Ramón Outeda, pois levo aquí prácticamente 30 anos. En general, aquí no Club de Remo Meco sí está pasando, por un momento podo catalogalo que sí está pasando. Hubo momentos máis difíciles, pero bueno, penso que ao final do tempo conseguimos unha línea, unha regularidade. Penso que este ano que podemos facer un bo traballo, pero como todo, donde hai que demostrarle no mar, os demás clubes tamén se van a estar preparando, pero bueno, nós que vamos a salir coas ganas de facelo o mellor posible, estar o máis alto posible. Nós, de todas formas, cando foi a constitución das ligas, o Club de Remo Meco non veu positivo que houbera 2 ligas. Pode ser positivo a nivel o mellor motivación dos remeros ou que está na Liga B para poder ascender á Liga A e tal, a nivel de deporte cara a atlela xente, ao estar dividido. Nos muelles creo que se perdeu moitísima xente. O que non se pode facer na Liga é que esteamos ao mellor por cuestións e tal divididos. A Liga ten que ser un produto que o temos que vender entre todos. O primeiro que penso que é que temos que querer nós mesmos. Temos que ser un solo bloque, ser unha sola peça. A parte do gimnasio, estas todas as máquinas de aquí son os remo ergómetros e na parte de aquí está un pouco máis de musculación, ¿no? Os críos e todo eso que teñen tareas escolares, prácticamente todos, entonces porque no inverno prácticamente logo se facía de noite e os pais que tiñan deberes, que tiñan ejercicios, que tiñan non sei que. Entón, que foi o que decidimos? Decidimos montar unha biblioteca. Todo o que está aquí é donado, porque o club non é só o remo, senón que é unha asociación cultural, deportiva, e onde facemos tamén unha serie de actividades para os socios e socias. E se montou esta sala de trofeos para que quede constancia o reflejo do traballo realizado por todos os deportistas, desde que comezou o club, que foi no ano 80, foi cando se fundou o club 80, empezou a competir no 81, e pouco a pouco, a sala parecía, cando fixemos inmensa, parecía unha sala grande, e agora prácticamente nos quedamos un pouco pequenos. Este muñeco que figura aquí é a mascota, é unha gradisela, representa unha estrella de mar. O que sí me gustaría é que houbera máis xente que quixera formar parte, que houbera máis evolución, que houbera xente xoven que perdera o medo
que o club, ao fin e ao cabo, non mata a nadie.